Ola, moi bo día. Empezamos un novo ano e novas actividades. Retomamos o curso online de galego. Queremos que todos os galegos do mundo, que nos 144 países onde hai un galego, desde o seu fogar poida mellorar o coñecemento da lingua galega e cada día poder disfrutar máis dela. Atentos, porque moi pronto xa Na próxima semana, o día de azaseis, iniciamos un novo curso de galego. Un curso que ademais incorpora moitísimas novedades. Vaya que cantidades de sorpresas vamos a ter. Cada mes vamos a ter un convidado especial. persoeiros relevantes da cultura galega, da literatura, da historia, do cine, do audiovisual. Moitísimas novedades. E para empezar o día de azaseis, vai haber un convidado unha convidada moi, moi importante e moi relevante para as nosas letras.